one foot in front of the other. In my head I hear a million conversations. I'm spinning out, don't wake me up until the end. The river's flowing in denial, I can't fake it. I'm paranoid that all my thoughts are all my friends got. Damos a benvida empadexando a nova temporada. O curso 2020-2021 arrancou o 14 de novembro co Trofeo Internacional Rías Baixas, no encoro de Pontillón do Castro, onde unha vez máis se aplicou o protocolo contra COVID da Federación Galega de Piragüismo. Estas instalacións do complexo deportivo David Cal encargáronse de acoller o pasado verán a primeira competición tras o parón pola pandemia, e meses despois volveron marcar outro punto de inflexión, estreando un calendario que comezou con forza, con 217 padexeiros inscritos pertencentes a 41 clubs. Tocaba colocar o primeiro dorsal da temporada para participar na sexta edición dun evento que nesta ocasión disputouse baixo formato de medio maratón. Os competidores de todas as categorías debían completar nas augas da parroquia pontevedresa de Verducido un percorrido de 12 kilómetros. Na liña de saída comparecían os protagonistas da primeira serie, os canoístas sub-23, seniors e masters. Pistoletazo inicial a temporada, unha vibrante posta en escena loitando por non quedar fora do grupo de cabeza neste primeiro longo. A distancia da regata abría as portas a que os especialistas na pista desafiaran aos maratonianos. O senior José Luis Bouza, do kayak tudense, pasaba a fronte do cuarteto dos máis fortes nesta virada. Era a primeira referencia para situar unha regata que xa se rompera en 1000 anacos. Collía a batuta entre os primeiros o sub-23 Manuel Fontán. Xunto ao canoísta do Náutico Muño de Ribadumia marchaban, ademais de Bouza, os irmáns Domínguez, Diego e Noel, defendendo as cores do Breogán do Grove. Fontán era o máis rápido no primeiro porteo e arrancaba con forza o volver a auga. O terceiro perseguidor dos de cabeza, Joel Becerra, do Náutico Rodeira de Cangas, marcaba o ritmo e realizaba esta primeira transición xunto a Fernando Busto, das Torres Romaría Vikinga. Entre os másters mandaba Jesús Pérez Rial, do Aldán, e a segunda posición ocupaba Quique Míguez, o incombustible medallista olímpico do kayak tudense. Acumulábase a actividade na pasarela do porteo e mentres por diante o cuarteto quedaba reducido a terceto. Descolgárase Diego Domínguez, pero o seu irmán Noel ia por todas e sprintaba na segunda e derradeira transición. Fontán ia ser capaz de responder á velocidade do madrileño do Breogán e no regreso a auga, quen se despedía da pugna pola victoria absoluta era Bouza. A primeira serie do Trofeo Internacional Rías Baixas resolveuse nun man a man nos metros finais co senior Domínguez superando o sub-23 Fontán. La verdad es que la carrera salió bastante bien, ha sido divertida, me he sentido muy bien, hemos ido en grupo casi todo el tiempo hasta el final. Al final, después del último porteo, bueno, me he escapado con Manuel Fontán y nada, al final pues no la hemos jugado al sprint y he sido mejor por poco, pero bueno, bien. Boas sensacións tamén para Fontán, gañador sub-23, o segundo posto entre os seniors correspondía a Bouza, mesma posición que na categoría sub-23 ocupaba Diego Domínguez. Nesta primeira entrega no encoro de Verducido, Pérez Rial lograba a vitoria máster. Clasificación sub-23 con Fontán primeiro, Diego Domínguez segundo e Becerra terceiro. Na táboa senior, o gañador absoluto, Noel Domínguez, impúxose cun tempo de 47 minutos e un segundo, por diante de Bouza, e terceiro foi Busto. Por último, nos veteranos, victoria de Jesús Pérez Rial, superando os canoístas do Tudense, Míguez, segundo, e Vicente Correa, terceiro. Quenda para o kayak feminino, coa sub-23, a seniors e as masters saindo a palestra nas augas de Pontillón do Castro. Non habería que agardar moito para que dúas padexeiras se distanciaran do resto. Viraban claramente destacadas a sub-23 Carmen Villar do kayak tudense e Lúa Cubiella do Muiño de Ribadumia. A lucense Villar non cedeu o mando en ningún momento e ia aproveitar o primeiro porteo para marcharse en solitario.
cargando ombro co seu kayak, desfacía ser a súa acompañante. Unha combinación de velocidade técnica que deixou sen capacidade de resposta a Cubiella. Ainda en idade junior, a padeseira do Muiño mostrou o seu potencial. Malia que non puido volver conectar con Villar, consolidouse na segunda posición, impedindo que se lle achegaran kayakistas con moita máis experiencia nesta especialidade. Mentre senior Raquel Rodríguez, da Cofradía de Pescadores de Portonovo, cumpría co seu papel de favorita, de igual xeito que María del Palacio nas Masters, competidora nata a do piragüismo líbico, que 3 semanas antes pechara a temporada triunfando na Liga Galega de Kayak de Mar e comezaba nova campaña indo directa cara a vitoria na súa categoría nun medio maratón. No treito final dos 12 km de percorrido xa se atopaba Villar. Na última transición non tivo que forzar tanto a máquina como na primeira, e a lucense ia comezar o exercicio 2020-2021 da mellor forma posible. Sorrinte na súa aproximación á liña de meta, a kayakista do Tudense acadaba o triunfo detendo o reloxo nunha hora, 3 minutos e 23 segundos. Foi unha regata na que a partir do primeiro porteo fun sola, había bastante vento, sobre todo vindo cara a meta. Eso complicou un pouco a regata, pero foi unha regata tranquila. Segunda remataba Cubiella e a terceira praza no podio sub-23 decidiuse o sprint con Celia Durán do grupo xuvenil As Pontes batendo a Elena Torreiro das Xubias. Cruzaba a liña de meta vencedora máster del Palacio e posteriormente a primeira senior Rodríguez. Repasamos as clasificacións. Na sub-23, triunfo de Carmen Villar, seguida de Lúa Cubiella e de Celia Durán. Na senior, Raquel Rodríguez outorgoulle a vitoria ao Portonovo por diante de Rocío Pazos, do Río Verdugo. En as Masters, primeira María del Palacio, segunda Ruth Otero do Breogán e terceira Conchi San Román do Olívico. Seguimos co programa feminino e recollían o testemuño as canoístas. Desta volta por calidade e por cantidade, a Escola de Piragüismo Ciudad de Pontevedra buscaba vencer tanto nas sub-23 como nas seniors. A vixente campeoa de España de maratón, Jennifer Casal, rachaba a proba camiño da primeira virada. A senior pontevedresa tomouse esta competición como un test para valorar o seu estado de forma despois dunha temporada na que a pandemia levouse por diante todo o calendario internacional da súa especialidade. Medallista no Campeonato de Europa do 2017, Casal alcanzaba en solitario o primeiro porteo. A súa inmediata perseguidora era a súa compañera de equipo Lucía Graña, que tiña como principal obxectivo adxudicarse a clasificación sub-23. Nesa categoría estableceuse un duelo entre promesas do piragüismo español entre Graña e Ana Gorinsky, do Alberche madrileño, coa galega consolidándose na primeira posición neste sector de transición. O Ciudad de Pontevedra tamén contaba coa terceira clasificada sub-23, con Claudia Couto. Negociando unha das viradas, atopamos a Carla Sieiro, da Escola de Piragüismo Pollo Conservas Pescamar, segunda nas seniors. Líder indiscutible na categoría raíña era Casal, que non podía relaxarse en exceso porque a súa diferenza respecto a Graña era inferior ao medio minuto. Mantívose firme a muller que comandou a proba dende o inicio e anotouse o triunfo nas instalacións do complexo deportivo David Cal tras 58 minutos e 43 segundos de esforzo sobre a canoa. Bueno, la carrera la verdad que un poco incómoda por el viento, que daba así un poquito de lado y tal, pero bueno, bastante bien. Nunca había remado maratón aquí en el pantano de Verducido, pero bueno, ha sido entretenido. A 26 segundos de Casal concluiu a súa compañera de equipo Graña, que dobregou na sub-23 a Gorinsky. A do Alberche tivo que conformarse no seu desplazamento a Galicia coa segunda praza na súa categoría. Terceira remataba Couto, sumando outro podio pro Ciudad de Pontevedra. Temos a clasificación sub-23 con Ana da Fonseca do Náutico Pontecesures quedando ás portas de subilo Caixón. En as seniors, primeira posición para Casal e segunda para Sieiro. Facemos un alto na competición para coroar os triunfadores, comezando con Noel Domínguez no chanzo máis alto da canoa senior. Nos Masters venceu Jesús Pérez Rial e naceu unha sub-23 victoria de Manuel Fontán. Na canoa feminina, Lucía Graña a máis forte entre a sub-23 e o podio senior con Jennifer Casal e Carla Sieiro. A gañadora no kayak sub-23 foi Carmen Villar. No K1 Master fíxose co triunfo María del Palacio.
e o saúdo entre as kayakistas senior Raquel Rodríguez e Rocío Pazo. O trofeo internacional Rías Baixas quedabanlle 3 probas por disputar, todas elas de kayak. Poníanse en marcha o sub-23 co conxunto local o verducido Pontillón, metendo a 2 representantes entre os 4 padexeiros que tomaron a dianteira no primeiro longo. A voz cantante levouna en todo momento Joaquín Iglesias. Ritmo endiañado dos primeiros, aínda que dende atrás logrou conectar David da Rocha do kayak tudense para engancharse a popa de Iglesias. Empezaba a pasar apuros para non descolgarse Luís Rodríguez do Portonovo, e no porteo, defectuoso desembarco de da Rocha, que Iglesias intentaba aproveitar ao máximo. Poñía toda a carne no asador nun sector de transición que ao longo de toda a xornada resultou decisivo. Ataque de Iglesias só atopou a resposta do seu compañeiro de equipo Adrián Prada. O tándem do verducido Pontillón non agardaba por ninguén e o seguinte porteo afrontáronos sendo conscientes de que tiñan a vitoria no peto. Por acompañaros no podio establecíase esta pugna a 3 bandas entre Francisco Gómez do Piragüismo Olímpico, Manuel Rivas do Naval de Pontevedra e da Rocha. Sería o do tudense quen acadaría unha mínima vantaxe. A calma reinaba por diante con Iglesias sempre na primeira praza. O pontevedrés, su campeón de Europa juvenil no K2 maratón o pasado ano, e o barquense Prada ian cruzar relaxados a liña de meta sen xogarse a vitoria. Tempo para eles de 55.00. Terceiro posto Prada Rocha, que nun axustado final con Gómez levouse a terceira praza. Clasificación con Iglesias primeiro no dobrete do equipo anfitrión, cuarto Gómez e quinto Rivas. As competicións máster masculinas son garantía dunha alta cifra de participación. Sirva como exemplo este trofeo internacional no que todos os kayakistas veteranos competían nunha sola categoría. Dous nomes propios dende o inicio dos 12 km, Antonio Polo, do Xuvenil das Pontes, e Adolfo Monteagudo, do Ría de Betanzos. Pero o numeroso grupo perseguidor ia ser unha misión imposible dar caza ao dúo formado por padexeiros de clubs coruñeses. Expectación por ver que acontecía no primeiro porteo. Probou Polo a tensar a corda, pero as boas pernas que demostrou non resultaron suficientes para soltar a Monteagudo. A marcase era férrea entre ambos, e no canto de 2 eran 3 os que quedaran como aspirantes ao terceiro posto. José María Díaz do Líbico, Javier Conde do Vilaboa e Neftalí Paraje do Ría de Betanzos. O desgaste de tirar deste terceto asumía o kayakista do equipo vigués. Todo seguía igual en cabeza, con Monteagudo convertido na sombra de Polo. Neste porteo tampouco se ian establecer diferenzas, e no regreso a auga a estampa ia ser idéntica a que se vivira prácticamente dende o arranque da regata. O padexeiro do grupo Xuvenil As Pontes ia visiando polo retrovisor ao do Ría de Betanzos. A ameaza non chegou a materializarse, manténdose o decorado sen cambios ata a liña de meta. Polo, cun rexistro de 55-33, conquistaba o triunfo por diante de Monteagudo. A terceira praza caeu do lado de Conde tras decantar o seu favor o pulso con Díaz. O top 5 deste medio maratón pechou no Paraje. Os 3 primeiros Masters recibiron as súas medallas despois de que pisaran o podio o sub-23 con Joaquín Iglesias como vencedor. E aquí temos os veteranos con Polo engadindo outro triunfo ao seu palmarés. O broche o trofeo internacional Rías Baixas correu da conta dos seniors, velocidade pura e dura nos primeiros metros. O kayak tudense acudiu con varios dos seus mellores especialistas na pista. Roy Rodríguez, que un mes e medio antes se colgara ouro no K2 500 da Copa do Mundo de Xéguet, viraba encabezando un grupo moi numeroso. Achegábase o primeiro porteo e ese foi o punto elixido polos padexeiros do Piragüismo Olímpico para levar á práctica a súa estratexa. A fume de carozo desembarcaron Iván Alonso e o seu compañeiro Jaime Sobrado para provocar un corte. Os maratonianos explotaban a súa técnica na transición e daban un golpe de man á regata. O ataque do dúo do Líbico só resistiu o asturiano Javier López, que nesta virada non ia medir demasiado ben. O do Piragüismo Elsella deixaba facer a Alonso e a Sobrado, que estaban cociñando outro movimento táctico. Con 7 medallas en mundiais e 8 en europeos, o maratón non ten segredos para Alonso, que volvía a correr como un lóstrego para poñer rumbo a vitoria. Por detrás, a súa habitual parella no K2 encargábase de gardarlle as costas. A regata saiu tal e como a deseñar o kayakista de Tui na súa cabeza. Alonso conseguiu unha renda de 15 segundos, máis que suficiente para gañar parando crono en 52 minutos e 22 segundos. En la primera vuelta íbamos un grupo muy grande
con xente do Club Kayak Tudense marcando, que son xente que veñen da velocidade e sempre te marcan uns primeiros kilómetros moi rápidos para antes de chegar aos porteos, que aí é onde a xente de pista se lle complica máis a competición e aí é onde empezamos a rendir os maratonianos. Cara Asturias foise o premio para o segundo clasificado porque López estivo máis rápido ao sprint que sobrado. Roy Rodríguez entrou cuarto xunto ao seu compañeiro Sebastián Delgado. Tudense contou con 4 representantes entre os 7 primeiros seniors, pero o Club de Tui non subiu ao podio. Deste xeito resolveuse a táboa por equipos, primeiro posto pro Ciudad de Pontevedra, con 149 puntos máis co Tudense, terceiro Olívico. Alonso, López e Sobrado, os 3 mellores no kayak senior, e o último podio a xornada o da clasificación por clubs. Así comezou a temporada 2020-2021, un curso no que o piragüismo galego vai facer todo o posible para seguir regresando á normalidade con sentidín. Trying to think of a way to get started. Stutter my flow, train of thought just departed. Taste of mezcal on my breath. Let me get this off your chest. Open my mouth. A realidade é que o piragüismo comezou en Vilagarcía xa lá polo ano 1975. Comezou nunhas instalacións que nos deixaba Lantero na playa de Compostela, ao lado do antigo balneario. Desde o ano 75 o piragüismo en Vilagarcía non parou. Sempre hubo canteiras, sempre hubo piragüistas. Hoxe en día no club hai piragüistas veteráns que siguen desde o ano 75, 76 facendo piragüismo. A verdade é que o nome do club foi así un inxenio, pero temos moitas ganas de cambiálo. Temos moitas ganas de apostar por piragüismo Vilagarcía. Creemos que debemos levar a bandeira do noso concello. Estamos moi orgullosos de pertencer a Vilagarcía. Pensamos que temos que trocar este nombre de Pornautic, que é un pouco máis aberto, enfocar o que realmente somos, o que facemos, o que queremos, que é o piragüismo. Nos pensamos que o piragüismo en Vilagarcía non foi moi ben tratado. A realidade é que o club foi dando tumbos, nave en nave, de local en local, de galpón en galpón. Hoxe en día pois temos unhas instalacións penosas. Parece mentira que estando en Vilagarcía, unha das 7 ou 8 principales cidades de Galicia, teñamos estas instalacións. Estamos esperando a que a Autoridade Portuaria e o Concello de Vilagarcía cheguen a un acordo para darnos acceso a unhas novas instalacións, que serían instalacións para deportes náuticos. Creo que temos unha cidade suficientemente potente para ter un edificio e uns deportes náuticos de alto nivel. No clube ahora mismo temos dado de altas 40 socios. A verdade é que hai moito esforzo por parte dos pais, porque finalmente isto pois nadie che paga, máis que a ledicia de ver os cativos que fan un deporte e esa implicación. Logo, por outra parte, temos equipo de competición en todas as categorías, desde benxamín ata veterán. Entrenan 5 días a semana, entrenan no noso cuadrado, que está aislado de eventos. Logo, cando hai un tempo tranquilo e non apreta moito ar, saímos e disfrutamos tamén facendo o entreno ata Cortegada e volver, que hai bastantes kilómetros, non? Temos na categoría Alevín unha rapaza Alba que conseguiu o subcampeonato galego de piragüismo o ano pasado, a nivel Galicia. A verdade é que apunta maneiras, en todas as regatas está entre as 3 primeiras,
está loitando moito. Estamos moi contentos, creemos que temos canteira, que temos unha rapaza que nos vai a traer moitos éxitos. Tamén estamos quitando máis medallas, aparte das que está sacando Alba, Miguel Mulet, outros rapaces do club, xa de categorías superiores, junior, infantil, que están sempre en altos postos. Nós o que queremos é posicionar o club a nivel galego o máis arriba posible. Sabemos que contamos con xente moi experta, estamos moi contentos co grupo de entrenadores que temos 4 entrenadores de moi alto nivel, Jorge Leal, Rafael Mulet, Darío Tiago, Juan Gómez. Eles son a clave para levar o equipo de competición ao máis alto, sabemos que o poden facer, estamos dotando de piraguas novas, de alta calidad, de palas, etcétera, etcétera, do que eles necesitan, do que precisan para axudarlles en todo. Isto é Colexiando! Cando nos collimos o club no ano 2016 apenas tiñamos piraguas. Hoxe en día temos piraguas de sobra para os 40 socios. Estamos moi contentos. Neste ano 2020 compramos, gracias a unha subvención da Xunta de Galicia, 9 piraguas, 30 chalecos, que tamén son moi importantes porque hai que telos actualizados, diferentes palas e unha furgoneta, que era absolutamente necesario para nós. Queremos seguir pouco a pouco dando pasiños. Somos un club pequeno, pero somos moi conscientes do que temos. O gran paso para o noso club será salir destas instalacións para o edificio náutico. Nese momento, con instalacións novas, con ximnasio, tendremos ocasión de poder dar ese saltiño de calidad que nos falta.